Ola, o meu nome é Miguel Pardellas, son membro do Grupo de Investigación en Pedagogía Social e Educación Ambiental da Universidade de Santiago de Compostela e unha das persoas que participa do proxecto Descarboniza que non é pouco. Se estás vendo este vídeo é que estás interesado no proxecto e nos seus materiais, polo que, en primeiro lugar, grazas polo teu interese. Nada, vamos contar agora moi rapidamente que tipo de materiais son os que temos e para que. O principal obxectivo do proxecto Descarboniza que non é pouco ten que ver coa sensibilización de públicos adultos en relación ao cambio climático, especialmente naqueles públicos, naquelas persoas que están distanciadas da problemática, isto é, que non teñen moito coñecemento nin sobre a súa problemática nin como lles vai a afectar. Durante o tempo en que levamos desenvolvido o proxecto, ata agora nos concellos de Santiago e tamén non de San Sebastián de Donostia, funcionou especialmente ben coa terceira idade. E, de feito, os materiais están deseñados especificamente para o traballo con públicos adultos tendendo a idades maiores, vamos a decirlo así. Os materiais consisten basicamente nesta caixa que vedes aquí e que contén, ademais dun manual de instruccións, un dossier e material accesorio. No manual explicamos cal é a trayectoria do proxecto, cales son os seus fundamentos teóricos e metodolóxicos e cales son os pasos a desenvolver para acadar ou para poñer en práctica a nosa metodoloxía de traballo. A fin de contas, o que se busca é, a través de varias sesións formativas con un grupo de persoas adultas, que este grupo adquira unha serie de coñecementos e pase a tomar partido nesta emerxencia climática. Para cada unha desas sesións de traballo hai unha ficha e, como ademais dos materiais de apoio, contamos tamén con un pequeno dossier explicativo sobre o cambio climático na súa dimensión máis técnica. As dúas opcións nas que temos pensado a utilización destes materiais son basicamente por libre, é dicir, que calquera persoa poida descargalo e desenvolvelo, ou ben contando co noso apoio e asesoramento. Para nós é importante facer un seguimento dos lugares e os grupos en onde se desenvolve o proxecto para seguir avaliando e mellorando estes materiais. Se estás interesado ou interesada en que fagamos este traballo de seguimento e avaliación, podes poñerte en contacto connosco a través do correo, e se non é así e vas a desenvolvelo por libre, o que si che pediríamos é que nos enviaras, a medida que vas desenvolvendo o proxecto, que nos enviaras cales son as túas impresións. Nada máis, grazas outra vez por descargar o material e agardamos que sexa de utilidade.